Os vehículos de máis de 3 toneladas e media non poderán circular pola estrada que transcorre por diante do Colexio de Corbillón. Así o decidiu o Concello de Cambados, unha medida que busca mellorar a seguridade na zona. Esta é unha estrada provincial, competencia da Deputación de Pontevedra, é a estrada que vai de Tremuedo a Corbillón e ali, ao fondo, en Corbillón temos varias conserveras e tamén varias depuradoras, non? Entón, hai un tráfico de alto tonelaxe, de camións de máis de 3,5 toneladas, e aquí, xusto nesta zona que pasa neste paso por diante do colexio, hai uns estreitamentos da carretera moi pronunciados e a veces se producían embotellamentos e unha situación de risco importante para os nenos e as nenas que veñen ao colexio. Ante esta situación e tras escoitar as demandas da comunidade educativa, o Concello contactou coa Deputación para buscar unha solución. Polo de momento, a medida pasa por desviar o tráfico máis pesado e xa está en marcha dende finais do pasado decembro. A partir de agora tendrán que circular a través do enlace que vai ao polígono de Tragobe. Tendrán que dar unha pequena volta, non é nada significativo, poden tardar 1 minuto máis, 2 minutos máis, pero desta forma conseguimos que aquí por esta zona, por diante do colexio, eliminar ou reducir ese perigo que se producía. O Concello xa instalou sinais verticais no cruce dos semáforos de Corbillón e no desvío de Tragobe para informar destes cambios. Tamén comunicounos por escrito a conserveiras e depuradoras da zona. Así as cousas porán en marcha unha campaña informativa. Durante 2 meses mantemos unha campaña informativa controlando os accesos de ambos lados, con vehículos patrullas controlando a entrada. Iso será hasta marzo. Se vemos que non é suficiente, habrá que tomar outro tipo de medidas máis serias para que respondan ben. A pesares de que esta restrición será de carácter xeral, dende o Concello non se pechan a estudar casos puntuais que poidan precisar de permisos especiais. A actuación incluirá tamén a instalación de 2 redutores de velocidade diante do Concello nos 2 sentidos de circulación, no marco do Plan Móvese da Deputación.